que esforzadamente organizaran la loita contra el narcotráfico y la denuncia de los narcotraficantes e incluso lanzaran dende asociacións como as NAIS contra o narcotráfico ou a asociación Erguete liderada por Carme Avendaño con outras historias de combate absolutamente extraordinaria, ¿no? Pois sabiendo perfectamente a nós tiñan de porque unha cousa é cando a justicia acaba por procesar alguén e outra cousa é na súa relación con Marcial Dorado, pero evidentemente o mínimo que debía era saber con quen andaba. E en todo caso está moi claro que hai determinados personaxes políticos como a xente do PP e o actual presidente da Xunta en concreto que sempre se moveron en medios sociais que eran esas medios sociais, ¿verdad? Podemos facer memoria, por exemplo, do que salió a relucir nos tempos da presidencia de Fernández Albor, das xuntanzas con contrabandistas da outra banda, na outra banda do Miño, Vilanova Cerveira, que son dos anos 80. Algunhas fotografías de mediados anos 90, de case dúas décadas, cando tiña rodo 34 anos, eso non fai falta que o diga él, porque xa aparece no diario do País. Que non me sorprende a súa publicación, porque supoño que intención de amedrentarme. Aquí parece que todo o que cando se dá información é para amedrentar. Eu coido que si leemos a información relata feitos. Ni siquiera se fai ningún xuízo de valor. Menos aínda se fai ninguna imputación. Entonces, si non se imputa nada, si non fai xuízo de valor, se os feitos amedrentan, será porque ten motivos para pasar medo, en tanto sobre a información. O sea, que diga que está amedrentado, que se sinte medo por o que acaba de descubrirse ou para salir da superficie nos medios de comunicación é moi distinto, ¿no? Pero sempre a esta actitude victimista, pobrecito, el pobrecito de Asís, que ademais nunca pois tivo nas relacións con Marcial Dorado máis que coincidencias, por un coincidencia con un compañero de trabalho da miña mocidade nun contexto de lecer, nunca no ámbito das miñas procedencias laborais. Non tiña as procedencias laborais, tiña as procedencias políticas. Non era un currante de Bazán. E así sucesivamente. Bueno, patético e noxento. O actual presidente da Xunta de Galicia ten que poñer o seu cargo a disposición, non pasar por un grupo, a disposición da Cámara de Representantes. E o que é indispensable é que compareza ante o pleno desta Cámara. Nos tentamos informarnos, hai uns momentos, de si na súa comparecencia ante os medios de comunicación que acaba de ter lugar, pois dixera que sí que iba comparecer ante o pleno da Cámara, parece ser que non. Si non foi así, pois vos podedes rectificarme, pero polo tanto a nós non nos vale para nada de que teña a disposición do seu grupo parlamentar, porque non foi o seu grupo parlamentar que non investiu, ainda que só foron os votos do grupo parlamentar, foi a Cámara representante do povo galego que non investiu como presidente da Xunta de Galicia. E as súas responsabilidades son da Cámara de Representantes do Pobo Galego. Non só os representantes de quen o votaron nas eleccións. Porque senón, resultará que unha vez máis, os que representamos a cidadanes que non votaron ao partido de Núñez Feijóo, non contamos, eses cidadanes non contan, non existen. Nin teñen representación no Parlamento, nin ten que rendir contas ante eles. E é unha perversión definitiva de calquer funcionamento de unha institución democrática. Coido que xa sabedes que, ademais, neste momento xa hai presentadas peticións de comparecencia sobre este tema do presidente da Xunta, por unha banda, por o Grupo Socialista, e por outra banda, conxuntamente, porque non podemos facer ademais por separado,
coas normas regulamentarias do Parlamento, pois polo grupo de AGE, asinada por a miña compañera na portavocía, Yolanda Díaz, e máis polo grupo parlamentar do BNG. Entón, nos exhortamos, se é susceptible de atender algunha exhortación, o presidente da Xunta, a que él tome iniciativa de solicitar comparecencia ao pleno e que se deixe de levias de andar xogando co seu grupo parlamentar e que non nos force a nós a que teñamos que ser os que levemos dende a oposición tanto o Grupo Socialista como o Conxuntamento BNG e nós a petición de que compareza, porque é sabido que até agora a pauta de conducta da maioría que ten na mesa o Partido Popular é de que podemos facer as peticións de comparecencia que queiramos na oposición, que nunca conceden ninguna, nada máis que cando teñen a ben membros da Xunta comparecer e entón acumulan as peticións de comparecencia formuladas e desatendidas que hasta ese momento. E mentras eso acontece, mentras se despexe a incógnita de se efectivamente vai comparecer ou non, nós tampouco imos entrar a fondo en facer xuicios de intención nin facer condeas que non pasen previamente por esclarecemento pleno dos feitos e, por tanto, por esclarecemento por parte do imputado éticamente e públicamente do presidente da Xunta das súas relacións co narcotraficante Marcial Dorado, porque queremos escoitalo a él tamén e non nos vale que se dixa a nós a través dos medios de comunicación. Ten que comparecer no pleno do Parlamento. E entón, a partir de aí, poderemos xa denunciarnos máis en concreto. Solo que resulte unha vez que escoitemos xa, non nos vale escoitarlo por medios de comunicación, moito menos por comunicados risibles de adolescente inmaduro, de Opus Dei, cachado nas patacas, que ven ser máis ou menos este comunicado que enviou o 31 de marzo, xa onte. Yolanda, podes engadir o que queiras, porque... Non, agora nada pregunta. Pois entón podes facer cosas. Ah, perdón. Quero recordar tamén que neste momento está constituída a comisión no Parlamento sobre a cuestión da corrupción. Por tanto, en todo caso, compareza ou non compareza, nós tomaremos as iniciativas pertinentes nesa comisión. Porque se aparecen relacións con un corrupto e, ademais, despois condenado excepcionalmente, pois supoño que eso formará parte da problemática da corrupción a esclarecer por esa comisión. Máxime, insisto, durante o período que agora resulta que había relacións absolutamente espurias, fraudulentas e delictivas incluso entre o Partido Popular e financiamento procedente do narcotráfico, concretamente de Galicia. E remato, paso dun planeta a outro, porque isto, alén Pirineos, sería máis que suficiente para que inmediatamente o presidente do goberno ou calquera alto cargo, calquera ministro, presentase a dimisión. Pero aquí, Spain é diferente, ainda, como decía Manuel Carreiro, para cultivar o turismo, o sector turismo nos anos 60. Porque en Gran Bretaña, pois, un ministro dimite porque resulta que se descubre que unha multa de tráfico que tiña que pagar él puxo a súa muller, e dimite como ministro en Alemania por unha tese de doutoramento plaxada, non sei que, 20 anos antes, que a mesa na universidade, ten que ver claramente coa política, e dimite. Aquí, Dios dimite, non dimite ni Dios, nesas esferas de poder, porque están para outra cousa, ¿eh? Están para rendir contas ante os poderes financieros e a troika, e non para servir os cidadanos. Este é o único xuicio de valor que me permite falar neste momento. Tenes a palabra vos. Deixivos a papostia. O abrañamos e abrañadas. Non hai máis, verdad? Bueno, pois, se non tedes preguntas que facer, pois, moitas gracias por a vosa presencia e por o que poidades transmitir de información desta comparecencia.
A busco.